Ola, que tal? Moi boas. Como poden ver, Cambados está metido de cheo na súa festa do Albariño. Ao longo do programa daremoslle contado que deu de sí a primeira xornada, a da inauguración, pero tamén abordaremos a situación no campo e outras cuestións da actualidade do sector vitivinícola. Pero todo isto será despois da cabeceira. Póñanse cómodos que arrincamos. A clave contra o mildeu. Melody Combi con nova formulación en gránulos dispersables e maior seguridade para os aplicadores. Melody Combi, con 4 tratamentos autorizados que grazas á súa potente actividade preventiva, curativa e antiespolulante consegue a mellor producción do seu viñedo. Melody Combi, a clave contra o mildeu. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Profiler, a referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopicolida e do produto sistémico Fosetil, cos seus 3 tratamentos rexistrados, engaden unha protección completa aos ácidos e follas proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Novo cobre Super S. Continúa a tradición de Singenta nos cobres cun produto de alta calidade. Cobre Super S, especialmente deseñado para os tratamentos logo do grau de Herbella. Cobre Super S, un produto totalmente axeitado ás castes galegas. É de Singenta. Coas altas temperaturas parece que no campo chega a tranquilidade, aínda que o mildeu fixo o seu acto de presenza. Falamos desta situación con Suso Paz, técnico de campo, e tamén dos labores que podemos realizar para evitar a maior incidencia. Empezamos a semana tranquila con este tempo, é un tempo de tránsito, de repoñer os tratamentos e de seguir facendo limpieza de vegetación e de suelo, etc. O sea que é un tempo máis ou menos tranquilo. En principio, sí que, ou polo menos o que se tantea por aí, sí que hubo algo de mildio, hubo ataques e tal, pero bueno, tamén hai outras parcelas que están moi ben. Quizá hai que ter cuidado tamén co oidio, porque non estamos acostumbrados a que hai oidio, e con estas temperaturas e esta humedad, pois hai que andar un poquinho atento a eso, pero bueno, en definitiva, creo que a estas alturas si hubo mildio, ahora que xa está controlado, entonces creo que
que ahora está todo máis ou menos estable. A Lobexe tamén xa aplicamos a semana pasada, tamén creo que está todo perfecto, o sea que nada, o que si quizá en uns días se empece co control xa de maduración para determinar xusto o momento de empezar o envero, que é moi importante para determinar cando vai ser a vendimia, entón seguramente en uns días empezaremos con esas tareas. As podas en verdes para facilitar que haxa ventilación e este calor, pois tamén, se algún resto hai de mildio, todos sabemos que por encima de 30 grados en viña, pois o mildio pois queda anulado, polo tanto, deixarlle esa ventana aberta, en podas en verde e tal, para que a aireación facilite esa labor. Bueno, a produción promete ser unha produción boa, non? O mildio, en definitiva, sí que ás veces aparenta máis do que realmente en kilos é, non? Dá un aspecto que parece que tal, pero bueno, non creo que haxa grandes pérdidas por mildio. Quizá o máis por corremento de flor, e tampouco se vai notar demasiado, porque como temos por racimo moitas uvas, pois acaban copando o espacio as que quedan, non? Entonces, prácticamente, son pérdidas que son asumibles dentro do que é o viñedo. Entón, eu creo que pérdidas por eso, aunque parece que hai, pois realmente que se pode repoñer facilmente eses kilos, o cual eu creo que é unha produción boa, esperemos que en calidad tamén resulte fantástica e pouco máis. Pois bueno, os viticultores e os consellos, pois eso, que unha vez controladas as plagas, que sigan facendo poda en verde, que sigan erfollando, que eso sí é fundamental. Ainda temos un camiño que recorrer, que é hasta a vendimia, quizá os que tuveron problemas, pois que anden tamén atentos á botritis, porque os días non van ser sempre soleados, entonces aí sí que a cara ao final igual podemos arrastrar algunha botritis, sobre todo naquelas parcelas que tuveron problemas de mildio e oidio, e nada máis. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. O tratamento e reciclaxe dos envases dos produtos agrarios é unha función que debe atender o produtor. Por iso, o sector vende crear Sigfito, unha rede que pretende axudar ao agricultor nesta tarefa. Os tratamentos fitosanitarios ben aplicados son dos mellores aliados que poden ter os viticultores, máis aínda en campañas como a que estamos a vivir. Pero que facer cos envases unha vez valeiros? O agricultor é por lei o responsable da súa xestión. Para atender a esta necesidade, naceu Sigfito. Desde el año 97 la ley de residuos y la normativa de envase ya obliga a los productores agrarios como parte del sistema o del tejido industrial de España pues a reciclar los envases por sus propios medios. Pero dada la dificultad que existe, hubo un complemento, un añadido a la ley en el año 2001 que aparte del agricultor en el sistema Sigfito para los envases de fitosanitarios, de productos fitosanitarios concretamente, las empresas envasadoras que ponen esos productos en el mercado nacional también adquieren responsabilidad sobre el envase. Eso es Sigfito, es un sistema que las empresas envasadoras montaron con la participación imprescindible del sector de la distribución, como los almacenes particulares o las cooperativas agrícolas, que son las que participan, en este caso voluntariamente, para en sus instalaciones ofrecer este servicio para que el agricultor que compra estos productos de las empresas a través de estos comercios normalmente luego devuelva los envases donde los ha comprado y luego el sistema los recoge para reciclarlos. A recollida non ten ningún custo engadido e a partir deste momento Sigfito encárgase da súa xestión e reciclaxe, pero para que o proceso se desenvolva de xeito correcto é fundamental que o agricultor atenda unha serie de normas á hora de entregar o envase. En Sigfito solo estamos autorizados a recoger envases vacíos y limpios y secos, porque no podemos aceptar envases con resto de producto, dado que no es nuestra competencia y no tenemos autorización. Y más y también es un mensaje muy importante dirigido a los agricultores cuando llevan sus envases a los puntos de recogida, de que si a lo mejor le llevan envases con producto u otro tipo de residuos que no sean específicamente envases vacíos del ámbito de Sigfito, luego los problemas pueden venir también para la cooperativa o para los almacenes particulares que ofrecen este servicio a sus clientes. Por eso es muy importante el mensaje a los agricultores de que los envases
envases sean realmente envases vacíos y de ámbito SIFITO, que una vez que utilizan los productos, cojan el envase, le agiten y le hagan el enjuague, viertan ese mismo agua en el pulverizador o en el atomizador que utilicen, y luego el envase, el día que pase por Agroquímicos Carballa, pues o como ellos conocen a Manuel, ya Jorge, que están allí, pues le digo, no, yo te traigo estos envases, ellos los guardan allí, los custodian, les dan su albarán, y el agricultor se guarda su albarán, que tiene que tenerlo 3 años guardado, y bueno, se pone a pensar en otras cosas, de qué planto, si hago esto, si doy esto, porque ya la viña le da más problemas a él, y realmente es quitarle una preocupación. Nesta rede xogan un papel fundamental os puntos de recollida, por iso cada ano se entregan os premios SICFITO. A galardoada do 2017 foi a empresa de Sanxenxo Agroquímicos Carballa, que o ano pasado recolleu un total de 2.433 kilos, prácticamente o 15% dos envases agrarios que se recuperaron na provincia de Pontevedra. Firmamos o convenio no ano 2004, colaborando con eles, nós temos, para nós é moi importante, porque quere dicir que se están facendo as cousas ben. Entonces, os puntos vinculados todos que temos nós, que temos bastante, que son tiendas agrícolas, sobre todo, e algunha cooperativa, pois realmente o que fan é entregarnos os envases que le recollen os seus puntos de venta. Entón, o que facemos nós, lógicamente, xuntamos todos eses envases que se van recollendo, unha vez que teñamos unha cantidad que nos exigen mínimo para que veña o camión e o recolla. Por lo tanto, realmente un reconocimiento importantísimo a SIFITO. Como parte desta tarefa, Agroquímicos Carballa foi anfitrioa dunha charla dirixida ao sector agrícola, que esta semana se celebrou en Sanxenxo, e que a folla de ruta está clara: concienciar e chamar a atención do agricultor para seguir mellorando. Queremos concienciar e chamar a atención que teñen que facelo cada vez un pouquiño mellor, porque se trata de eso, de cuidar o medio ambiente, e realmente que estos produtos, que estos envases que despois se van a reciclar, se van a utilizar para evitar, sobre todo para evitar que vayan a contenedores normales de materias orgánicas e que se queimen, que se fagan as queimas nas fincas e todo eso que está totalmente prohibido e sancionado, e ya avisamos ben que está sancionado. Entonces realmente pues que tomen conciencia de que non lle costa nada devolver os envases vacíos aos puntos de venta. Esta charla foi a primeira deste tipo organizada na comarca do Salnés e que contou ademais co respaldo do Concello de Sanxenxo. Eso tiñan que implicarse todos os ayuntamientos. Se podría solicitar desde aquí realmente, si se consiguiera o mellor desde SIFITO, pues que non nos puntos limpios, que realmente o mellor sería necesario pois o mellor un contenedor especial, específico para este tipo de produtos, porque moitas veces hai xente pois que non lle coincide ben ir a unha tienda tal que teñan os puntos limpios, que vai por outros temas, pois que realmente houbera para fitosanitarios. Foi unha grata sorpresa que unha empresa do noso Concello que fora ganador, que fora o que máis reciclara de Galicia no tema de envases agrícolas. Por lo tanto, desde o Concello, pois a máxima colaboración para potenciar e facilitar que a xente recicle este tipo de envases. Sabemos que Agroquímica Carballa está facendo unha labor moi importante e que sí que se implica cos agricultores en que traten de recoller e entregar ali os envases para poder reciclalos. O ano pasado recolleronse en Galicia preto de 50.000 kilos de envases e refugallos de envases de produtos fitosanitarios, unha cifra que supón un incremento de máis do 16% respecto ao ano 2013. A intención é seguir mellorando, coa vista posta en conseguir a reciclaxe do 100% dos envases. Que hai que convivir con eso, que é moi necesario os fitosanitarios, e este ano é prueba de eso realmente, con tanto problema que temos de mildio e de oidio e outros problemas, que hai que convivir ben, hai que tramitar ben o tema dos envases, hai que ter ben guardado nos sitios cada viticultor os seus envases, non deixalos en calquer sitio tirados. Hai unha albosa de SIFITO moi importantes, transparentes, que se a piden en algunhas tiendas en Jardán, ou ya facémonos chegar, e que realmente que nada máis que siga mellorando ese sistema, e nada, que a ver se conseguimos pronto o 100% de recollida de envases vacíos, que de eso se trata. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden.
e Arius, o anteoidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Cambados xa se rende aos encantos do rei dos viños brancos. A vila inaugurou onte a edición número 66 da súa festa do Albariño, preparándose así para recibir durante 5 días a milleiros de visitantes que chegarán aquí ata a vila para probar este viño. Para min é unha honra que o Concello de Cambados pensase en min para ser a pregoeira desta festa, que non é calquer festa, esta é a nosa festa. Daban a unha do mediodía e na praza do Concello de Cambados centenares de cambadeses preparábanse para a festa máis agardada do ano. Dende o balcón, Merche Álvarez, presidenta de Galiciame, convertíase na primeira muller pregoeira da festa do Albariño, na que é a súa edición número 66. É unha responsabilidade enorme estar hoxe aquí abrindo esta festa. Unha festa que comezou alá polo ano 53, sendo un encontro entre 4 amigos que disputaban para ver quen tiña a mellor colleita de Albariño e sacaba o mellor caldo. Evolucionou ata chegar o que é hoxe, unha gran festa. Merche, veciña de Cambados, algo que se deixou notar nas palabras de Agarimo que dende a praza lanzaban os seus conveciños. Tamén no orgullo que a pregoeira non foi quen de ocultar. É a festa pola que todos os cambadeses e cambadesas agardamos ano tras ano para volver a gozar dela, coa cal todos e todas nos sentimos identificados e nos produce un sentimento que só un cambadés pode entender. Para min é unha gran honra ser a primeira muller en dar o pregón inaugural da festa do Albariño. Ante unha entregada audiencia, a presidenta de Galiciame louvou as características de Cambados e do Rei dos Brancos, que se ten convertido no buque insignia da vila. Nunca se imaginaron que ese pequeno encontro chegaría a ser a festa máis importante de Galicia, a segunda máis importante de España, e incluso ser unha referencia nacional e internacional, e que Cambados sería coñecido e recoñecido por ter un dos maiores tesouros que nos puido ofrecer a terra. Metida de cheo no seu papel como pregoeira, Merche Álvarez animou a cambadeses e visitantes a participar e gozar destas festas, dando paso a 5 días de celebración que revolucionarán a vila de Cambados. Desexovos que o pasedes ben, que bebades amodiño, con sentidiño e sempre ca barriga chea. Viva a festa do Albariño! Viva o viño Albariño! Vivan as mulleres! Querémolas vivas! Tras a intervención da pregoeira, as autoridades tomaron o relevo. Ao son das gaitas se enfrontaron o paseo da calzada e tras o tradicional corte de cinta dispuxéronse a brindar por unha festa do Albariño que non parece que vaya a decepcionar a ninguén. Yo podría decir que la fiesta del Albariño se inaugura hoy con muy buenas expectativas, pero no lo voy a decir. Lo que voy a decir es que se inaugura con una realidad que es que hay más gente que nunca. Es una maravilla ver cómo cada vez hay más gente que se acerca a nuestras casetas, porque el Consejo Regulador lo organiza con mucha ilusión, porque es una
un acto promocional para nuestras bodegas y nuestros viticultores de primer orden. Se dende o sector reciben esta edición número 66 da Festa do Albariño cos brazos abertos, non o fan menos dende o Concello de Cambados. A vila prepárase para acoller unha afluenza de visitantes que confirman o éxito desta celebración e o poder de atracción do viño albariño. Tanto é así que semella imposible que o vindeiro ano non presuma do selo de interese turístico internacional. Pois a xente ten ganas da Festa do Albariño, a xente ten ganas de vir a disfrutar, de vir a pasalo ben. E bueno, a ver, agora se nos acompaña tamén o tempo, que dan días de moitísimo calor, pero bueno, sei que eso non vai a ser obstáculo ningún para que a xente se achegue un ano máis á Festa do Albariño. Estou segura que moi pronto esta festa terá declaración de festa turística de carácter internacional, entón xa o pastel será absolutamente redondo e tamén ese día voltaremos a brindar cun viño albariño, con o seu viño, con ese viño dourado que soamente velo se enamora, non digamos bebelo, eso xa é a gloria. A conselleira do Medio Rural tampouco faltou a inauguración desta cita. A Festa do Albariño reunirá milleiros de persoas en Cambados durante os 5 días que dura a celebración, un escaparate insuperable para os Rías Baixas. E falar de festa e falar de promoción, e esa é a liña que temos que seguir. Todos da man, viticultores, adegueiros e institucións, ao final lógrase aquilo tan ansiado, e o ansiado é que cada vez haxa máis participación en festas gastronómicas como esta, e que ao final Cambados, Rías Baixas, sexa sinónimo de Galicia e, polo tanto, sexa un gran atractivo. Ademais dos tradicionais brindes nas casetas das 3 grandes cooperativas do Salnés, un dos stands do Paseo da Calzada que chamou máis a atención das autoridades foi o que ocupa o punto morado da festa. Trátase dun espazo no que as mulleres que sexan vítimas de algún tipo de agresión sexual poden atopar axuda e asesoramento. Tamén fai unha aposta moi importante pola igualdade. Eu quero felicitar a alcaldesa por ter decidido que por primeira vez unha muller lea o pregón e sexa protagonista, pero tamén por ese punto morado ou lila ou violeta, un punto de información contra as agresións sexuais que parecen ás mulleres. Tras a inauguración, a festa non rematará en Cambados ata o mediodía do domingo. Mentres, milleiros de litros dos mellores Rías Baixas regarán unha celebración que todo o mundo agarda transcorra con moito viño, pero sempre con sentidiño. A clave contra o mildeu. Melody Combi con nova formulación en gránulos dispersables e maior seguridade para os aplicadores. Melody Combi, con 4 tratamentos autorizados que grazas á súa potente actividade preventiva, curativa e antiesporulante consegue a mellor produción do seu viñedo. Melody Combi, a clave contra o mildeu. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. É posible pedir máis. Máis que un antioidio con efecto sistémico do tebuconazol. Flint Max, con acción preventiva, curativa e actividade prolongada, controla oidio, botritis e black rot. Flint Max, con 3 tratamentos autorizados e unha dosificación reducida. Flint Max, é posible pedir máis. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. A Cámara de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía e o Consello Regulador da DO Rías Baixas organizarán en setembro un encontro empresarial entre compradores asiáticos e adegas galegas pertencentes a esta denominación de orixe. Así o asinaron nun acordo pechado esta semana entre ambas partes. Vigo acollerá esta emisión comercial inversa do 23 ou 27 de setembro, na que participarán unha decena de compradores asiáticos procedentes de Corea do Sur, Xapón e Hong Kong, e que prevé celebrar case 400 reunións con adegas da denominación de orixe. Ademais, e como resultado dos encontros previos nos que se celebrarán diferentes catas, os compradores visitarán durante 2 días adegas e viñedos para coñecer os procesos de produción in situ. O mercado asiático e concretamente China e Xapón é un dos obxectivos a acadar para os viños da denominación de orixe Rías Baixas. Segundo os expertos, será o futuro dos viños españois e europeos. As exportacións a estes 2 países experimentaron unha importante evolución nos últimos anos, sendo Xapón e
China os principais destinos. Na actualidade, 44 adegas exportan a Xapón. Esta acción está incluída no programa Plan Internacional de Promoción no marco do Programa Operativo de Crecemento Intelixente para o período 2014-2020 e están cofinanciadas polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional e o Consello Regulador da DO Rías Baixas, cun orzamento total de 22.800 euros, 22.240 chegados polo programa PIP e 5.560 euros que suma o Consello Regulador. O capítulo Serenísimo deu a coñecer o nome dos novos cabaleiros e donas que pasarán a formar parte da súa orde. A escritora Nélida Piñeiro é a única muller na lista de recoñecidos que completan o presentador e humorista Roberto Vilar, o presidente de Freixenet, José Luis Bonet, o empresario brasileiro José Faro e Carlos Carrión, presidente da cooperativa Paco y Lola. Con estes nomeamentos, a intención do capítulo é ampliar a súa rede de contactos para favorecer así a promoción do viño albariño en diferentes eidos. Este criterio foi tamén o escollido para seleccionar o nome dos galardoados nas categorías de Folla de Prata, Xóvenes Albariñenses e Albariñenses de Honra. Nesta última destaca o recoñecemento do Concello de Cigales, a proposta do Concello de Cambados. O acto de investidura celebrarase o domingo 5 de agosto. As case 40 confrarías participantes sairán dende o Auditorio da Xuventude ás 12:30 do mediodía e desfilarán ata o patio de armas do Pazo de Fefiñáns. Ali a cerimonia estará presidida polo gran mestre do capítulo e presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Seguindo a tradición, o sábado o Pazo de Fefiñáns acollera tamén o acto de irmanamento do capítulo Serenísimo cunha confraría gastronómica. Desta volta será a portuguesa Confraría dos Xenófilos da Bairrada. A festa do Albariño de Cambados diversifícase. Secos actos de onte quedaba inaugurado o epicentro da festa cos 40 stands no Paseo da Calzada. Hoxe abriuse o espazo dedicado ao público que busca unha experiencia máis tranquila no seu achegamento aos Rías Baixas, o Túnel do Viño. O Túnel do Viño desenvolvese un ano máis no Salón José Peña. Durante o 2017 o Túnel do Viño superou os 700 visitantes, cifra que o Consello Regulador agarda incrementar este ano. Por un prezo de 15 euros os visitantes poden degustar as 161 marcas pertencentes a 60 adegas da denominación de orixe Rías Baixas. O túnel permanecerá aberto todo domingo ao mediodía. Ademais, de xeito paralelo, 11 adegas de Rías Baixas protagonizarán 13 catas temáticas. E ata aquí chegou a edición desta semana de Orixe e Calidade, pero a festa en Cambados continúa, cando menos ata o domingo. Ata entón a vila recibirá milleiros de visitantes que se achegan ata aquí atraídos polos encantos deste rei dos viños brancos. Nos voltamos ao vindeiro xoves, como sempre, en Canal Rías Baixas, con máis actualidade do sector vitivinícola. Ata entón, sexan felices. Novo cobre Super S. Continúa a tradición de Singenta nos cobres cun produto de alta calidade. Cobre Super S, especialmente deseñado para os tratamentos logo do grao de Herbella. Cobre Super S, un produto totalmente axeitado ás castes galegas. É de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip, para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único.
Profiler, máis noites de sono tranquilo. Profiler, a referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopicolida e do produto sistémico Fosetil, cos seus 3 tratamentos rexistrados, engaden unha protección completa aos ácidos e follas proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. É posible pedir máis. Máis que un antioidio con efecto sistémico do tebuconazol. Flint Max, con acción preventiva, curativa e actividade prolongada, controla oidio, botritis e black rot. Flint Max, con 3 tratamentos autorizados e unha dosificación reducida. Flint Max, é posible pedir máis. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual.